Ola, neste vídeo vamos a aprender a simplificar unha fracción ata atopar a fracción irreductible. Bueno, e que isto? Pois é atopar unha fracción equivalente cuxo numerador e denominador se sean menores aos iniciais. A ver, que significa isto? Pois moi doado. Vamos a ver, eu teño aquí 96 30, entre 36, non? Se eu fago esta división, 96 entre 36. Vamos a coir a calculadora. Veña, eh, a tiña por aquí. Esperade, aquí estaba a calculadora. Bien, Entón, se divido 96 entre 36, dame 2,6666. Vos fixades? Bien Ben. Entonces, isto nos daba 2,66, eh? Entón Como fago isto? Pois vou a dividir tanto arriba como abaixo por un número, polo mesmo número, ata a topar a fracción irreductible. Por exemplo, 96 e 36 é divisible entre 2, a que sí? Bueno, pois vamos a lo. Desa coñero o negro. 96... E36 e divisible arriba de abajo entre 2. Es muy importante que siempre dividamos por el mismo número, arriba y abajo, en eh, no numerador en no denominador. Por tanto, esto va a dar 96 entre 6, entre, perdón, entre 2, serán 48, E36 entre 2, dame 18. Bueno, vale. 48, y 18, ¿a qué divisible entre 2 otra vez? Sí, bueno, pues venga, vamos a la. Eh, esto vos, pues, podéis hacerlo directamente. Esto lo indicando aquí para que no hemos perdáis. Eh, y que se ahí va desde donde ven cada cosa. Entonces, 48 entre 2, dame 24, he de 18 entre 2, que dame 9. Bueno, ahora 24 he divisible entre 3 y e 9 también. ¿Mm? Por tanto, a fracción irreductible será 8 tercios. ¿Por qué? Pues porque ahora mismo no hay ningún número que pueda dividir en, eh, entre 8 y entre 3, ¿eh? arriba y abajo, porque 3 es o divisible entre 3, 8 sería entre 2, por tanto, 8 tercios es fracción irreductible. Eh, 8 tercios va a me dar, o que estaba mirando antes, 2,66. Sí, ya os lo digo, eu. pero como igual hemos fijado, vamos a comprobarlo. 8 entre 3, ¿no? Vamos a la. Mm, borramos. 8, 8 dividido entre 3. Ahí está. Tachan, aquí te des Medes 2 con 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 7. Por tanto, se tratan de la misma fracción. ¿Son fracciones equivalentes? Pues sí. Bueno, vamos con otra, os parece. Veña, vamos alá. Agora, que xa sei que me credes, xa non vou a volver a facer o da calculadora. De acordo? Bien. Deixame coñer a cor negra. E agora, 60 e divisible entre que? Pois entre 2. Veña, entre 2. E 40 tamén entre 2. Esto dame 30 e abaixo 20. Veña vamos a seguir 30 é divisible entre 2 20 tamén Por tanto, temos aquí 15 E aquí abaixo 10 15 é divisible Entre Que? Pois entre 5 E 10 tamén Isto dame Arriba 3 E abaixo 2. Bueno, pues aquí tenemos a fracción irreductible, tres medios. Vamos con los siguientes. Bueno, esto que os propongo es que llegue de a esas topa o vídeo, o fagales vos, B se vos Ae, no, comprobad y son de fallades. ¿Mm? Vamos con 36, 27avos. Eh, esto divisible entre 3, 36 entre 3 y e 27 entre 3, o cal dame 12 novenos, ¿Mm? 12 novenos nuevamente divisible entre 3, déjame hacerlo así, igual a 12 entre 3, en 9 entre 3, o cal va a me dar 4 tercios, aquí tenemos a fracción irreductible seguro que... Vais... que bueno Estaba saindo fenomenal. 6, 9, porque xa o a pillarse desa primeira. Pero bueno, esto por si acaso, eu vos lo fago, mos queda ahí, e tedes para practicar un pouco. 80, 50 avos. Entre que divisible? Pois así rápidamente, entre 5, a que sí. Tamén entre 2 sería posible? Pois tamén, porque entre 2 sería 40, e 50 entre 2, 25. Pero bueno, eu para que vexades que... Se puede llegar a la misma fracción irreductible eh, indiferentemente y escogiendo el número que, que ¿no? para dividir numerador y de denominador, siempre que se sean divisibles arriba y abajo. Eh, lembra de vos. Bueno, vamos a seguir. No quiero ser pesado en explicaciones, que ya sé que os sabéis. Entonces, 80 entre 5, dame 10 a 6, 50 entre 5, tachan, tachan, esto dame 10. Bien. 16 eh, E divisible entre 2 Igual que 10 E dame 8 Quintos Bueno, podo dividir máis isto Perdón, podo dividir máis Podo simplificalo máis Non, por tanto, sería a fracción irreductible Veña que vamos, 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 vamos coa última Bien, temos aquí esta 39, 42 avos E divisible 39, 23? Si. Sí. E 42? Pois pues tamén, claro, senón non escollería o 3. E isto que me dá? Pois 13, 14. Avos. Bueno, hai algún número que poida empregar para dividir arriba e abaixo? Non. Xa non teño xeito de simplificar máis isto, por portanto, esta sería a fracción irreductible. Bueno, pois isto foi todo. Agora facede vos os cantos máis para comprobar que vos saen E senón seguide o seguinte vídeo Muy ben, veña Até logo